Os estudos arqueolóxicos de Santa Clara contemplan, ademais das excavacións e sondaxes, un estudo de toda a arquitectura. E isto se fai desde unha disciplina que se chama Arqueoloxía e Arquitectura e unha metodoloxía que é a lectura estratigráfica de paramentos. Cos traballos de lectura de paramentos identificamos tres grandes etapas de construción do convento: a medieval, a moderna e a contemporánea. Da fase medieval, eu destacaría dúas cousas, que se conserva prácticamente tres lados do que sería o claustro, non cun modelo moi concreto de zócalo e de piar. E tamén identificamos unha serie de edificios da primeira fase que están feitos en cachotería e con unhas seteiras moi características dese momento. Da fase moderna tamén conservamos tres etapas que serían do Renacemento, do século XVI, do século XVII e do século XVIII, e eu destacaría especialmente o século XVI, no que se reforma o claustro medieval e se dota dunhas columnas toscanas, e tamén o refectorio cunha decoración de pinturas en todo o interior e a conversión das ventanas orixinais en ventanas parladoiro. Danse por rematados os traballos de campo no convento de Santa Clara. Finalmente, abriuse unha superficie de 780 metros cadrados, superando os 700 metros recollidos no proxecto orixinario. Nos últimos días de traballo, centramos os esforzos no sector sur do convento. Aí, en varias sondaxes, documentamos o muro de peche dunha edificación do século XIII-XIV. Esta edificación que pecha o espacio do claustro pola zona sur defínese pola aparición de varios elementos, seteiras ou un arco apuntado, que indican que se corresponden con fases antiguas do convento de Santa Clara. Unha vez rematados os traballos de campo, entramos na fase de laboratorio. Todo o equipo técnico está traballando arreo na redacción da memoria que recollerá as conclusións dos traballos aquí realizados. Unha vez finalizada esta intervención, ábrese unha nova etapa dentro da vida do convento de Santa Clara.